Poderíamos pensar que 40 anos despois, como decía Laxi, que o Estado español entrou na OTAN, a que ven falar da OTAN 40 anos despois, ou a que ven falar da OTAN 36 anos despois de que no Estado español se un referéndum que as persoas e organizacións que nese referéndum defendimos pois, non? Desde o punto de vista da plataforma, frente ao militarismo, na defensa da paz, na defensa da soberanía, non hai axenda para falar hoxe e non falar. Entendemos que hai que falar en todo momento e tamén é certo que neste momento a cimeira que se vai celebrar en Madrid, na que se vai aprobar o cuarto ou octavo concepto estratégico da OTAN, pois nos permite o mellor que haxa un pouco máis de audiencia ao noso discurso, un discurso que non é novo, unha galega contra a OTAN e o discurso de defender a relación de igualdade dos povos e o respeto dos povos é un discurso a favor da paz e, por tanto, un discurso antimilitarista. Decía Laxi que a OTAN é o instrumento militar do imperialismo norteamericano. Eu creo que debemos ir máis alá, non nos debemos quedar exclusivamente en falar da súa vertente militar. É dicir, a súa vertente militar é a vertente máis coñecida, pero a OTAN é un instrumento do imperialismo norteamericano que utiliza moitas ferramentas e que as máis coñecidas en toda a etapa de existencia da OTAN é as armas, pero sobre todo por detrás ao que se dedica a OTAN e ao que dedica miles de millóns de dólares e ao combate ideolóxico contra aquelas organizacións, contra aqueles povos, contra aquelas persoas que consideramos que hai que construir unha sociedade distinta e aí cada quen podemos poñerlle o adxetivo que queiramos a esa sociedade. Por facer así un pequeno percorrido histórico, que non é cuestión de dar unha clase de historias, ni moito menos, pero hai un mito que é incluso en persoas teóricas, en persoas progresistas, está insuflado nas veas, que é aquel que nos venderon no seu momento de que a OTAN se creaba para defender a Occidente, defender as democracias capitalistas da existencia do Pacto de Varsovia. Iso está escrito en libros de texto. Un youtuber que todo o mundo coñecedes, que é Monedero, ainda decía hai uns días nun vídeo que o resto do contido estaba moi ben, que unha vez desaparece o Pacto de Varsovia, a OTAN que nace para acabar co Pacto de Varsovia non ten razón de ser. A OTAN nace en 1949. O Pacto de Varsovia nace en 1955. Unha diferencia importante. A OTAN que se di que nace para defender a democracia, un dos seus 12 socios fundadores é o Portugal salabarista. Se fala de defender a democracia, un dos socios fundadores é unha ditadura fascista. No período da Guerra Fría, no primeiro período da OTAN, que se considera que remata en 1990, máis ou menos, en novembro de 1990, que remata en novembro de 1990, entran 4 socios na OTAN, que son a República Federal Alemana. A creación do Pacto de Varsovia é unha resposta á entrada da República Federal Alemana na OTAN, poucos meses despois da entrada da República Federal Alemana na OTAN. Entra Grecia, entra Turquía e entra o Estado español, a decisión do goberno de Calvo Sotelo en 1982 e o referéndum despois en 1986 por parte do PSOE. En Grecia e en Turquía, sendo membros da OTAN, se producen golpes de Estado que levan
a ditadura turca e a ditadura dos coronéis en Grecia. A OTAN non ten intervención ninguna para defender esa democracia que di o Acordo de Washington. Entón, se está falando de que esa institución, o objetivo que ten é defender a democracia, para empezar, terá que defender a democracia entre os seus. Nese período, que é o que hai xente que podería considerar que era lógico que existira a OTAN, estamos nun momento de existencia de dous bloques, entón un bloque ten unha alianza militar, outro bloque ten outra alianza militar, entran 4 novos estados. Desaparece o Pacto de Varsovia en 1990 e se produce a ampliación máis grande da OTAN. Entre a desaparición do Pacto de Varsovia e hoxe é cando se produce a chegada da OTAN a ter neste momento máis de 30 membros. E por que digo máis de 30 membros? Porque estamos falando de membros numerarios da OTAN, como o Estado Español, Portugal, gran parte das repúblicas exsoviéticas, pero despois tamén temos que falar de determinados socios da OTAN que son moi pouco coñecidos e que son fundamentais para a política da OTAN neste momento, que é Israel, Nova Zelanda, Colombia, Australia, Pakistán e outros estados que non aparecen no listado de membros da OTAN, pero si teñen asinados acordos coa OTAN que os convirte en socios estratégicos. O domingo pasado tivemos aquelas persoas que defendemos a soberanía dos povos unha alegría coas eleccións en Colombia. As eleccións en Colombia lle crean un problema moi importante aos Estados Unidos no que é o seu patio traseiro. Porque Colombia é o centro de operacións do imperialismo norteamericano en toda América. Unha vez desaparece o Pacto de Varsovia, hai un debate na OTAN no que hai dous estados que se cuestionan se a OTAN ten que seguir cumplindo esa mesma función. Eses dous estados son Francia, que xa era o estado díscolo desde a época de Gaulle, e Alemania tamén con determinadas queixas ao funcionamento da OTAN. Pero nesta etapa, que o lógico, unha vez acaban os bloques, sería que desaparecerá a OTAN unha vez desaparece o Pacto de Varsovia, e como vos decía, a etapa de máis entrada de países na OTAN e a etapa na que hai máis intervencións militares por parte da OTAN. E agora estamos nunha última etapa, que se divide normalmente a existencia da OTAN en 3 etapas: Guerra Fría, etapa do mundo unipolar controlado totalmente polos Estados Unidos, o que chamamos comúnmente etapa da globalización, e fálase dunha terceira etapa que é a que empeza coa Cimeira de Lisboa, que se celebrou en novembro do ano 2010, que aprobou o 7º concepto estratégico da OTAN, que é o documento polo que se rixe o funcionamento da OTAN. Agora en Madrid vais a aprobar o 8º, e ese 7º concepto estratégico da OTAN define que a función da OTAN xa non é a que aparece no Acordo de Washington. No Acordo de Washington aparece que a función da OTAN é defender aos seus socios nas súas fronteiras e naqueles enclaves que pertenzan aos seus socios que estean no norte do trópico de Cáncer. Iso dio o documento de Washington, que se modifica na Cimeira de Lisboa, na que xa se di que calquer problema que haxa no planeta é susceptível de crearlle un perigo á estabilidade da OTAN, da democracia, etc. E di que sempre que poidan os países da OTAN intervirán para evitar consecuencias negativas de accións que poida haber en calquera sitio do planeta. É dicir, se convirte no que é o xendarme global. Supoñemos que na cimeira que se vai celebrar dentro duns días en Madrid van a afondar nesa definición
que foi a definición que aprobaron en Lisboa agora hai 12 anos. Iban a fondar nesa definición porque, comentaba así antes, viviuse unha etapa que era a etapa da globalización e a etapa do mundo unipolar, no que aquí campaba polos seus respectos os Estados Unidos, e desde hai uns 12, 14 anos empezamos a ver movimentos na esfera internacional que levan a que neste momento haxa un enfrentamento a ver quen ten a hexemonía económica, comercial e tamén militar, basicamente entre China e os Estados Unidos. Cando se fala, como se está falando agora, de agresións, é dicir, eu como nacionalista non podo apoiar a agresión de Rusia a Ucraína, pero que creo que como persoa tampouco podemos considerar que a agresión de Rusia a Ucraína fora que se levantou un día o sátrapa Putin, como se di na linguaxe dos medios de comunicación, e decidiu atacar Ucraína. No ano 2013, Henry Kissinger xa falaba do perigo que podía haber na guerra en Ucraína se os Estados Unidos e a OTAN seguían coa súa acción cara ao leste europeo. Isto é, por la luz un poquinho mal, creo que con unha explicación en horas e medio plazo, son todas as bases militares dos Estados Unidos, os estados nos que hai bases militares dos Estados Unidos. Bases militares que ten como objetivo ter o noso estilo de vida, democracia, etc. O que hai na outra son todas as bases militares rusas fora. Todas as bases militares rusas fora de Rusia están ou nas súas fronteiras ou en estados que foron repúblicas soviéticas. China só ten unha base militar fora do seu territorio. É un dato bastante importante ao respecto do que quen está armando e quen está preparando para a situación de guerra e quen non está armando así moito mellor, non? Para a situación de guerra. Dentro de todas esas bases, esas son as bases que teñen algún tipo de actuación importante da OTAN. Se vos fixades, van indo todas cara ao leste, cara ao oriente, tratando de crear un novo pano de aceiro que englobe Rusia e que englobe China. Por que englobar Rusia e China? Son os mesmos perigos para os Estados Unidos, Rusia e China? Non, non son os mesmos perigos. Son perigos en niveis distintos. Rusia sigue sendo o demo, o mal, que se vendeu durante a Guerra Fría, que se vendeu durante os anos 70, durante os anos 80. Non é casual, por exemplo, que pensamos agora en estes políticos que non son idiotas, pode ser Paula Prados, que ten o PP, ou pode ser o responsable de Relacións Internacionais do PP, que nas prensa falen de anos soviéticos, etc. Isto non digo que está mal. E saben claramente que ten a comunicación e que no subconsciente de moitísima xente sigue estando esa imaxe de a Unión Soviética como mal. No caso de China, a razón é a disputa da hexemonía política e da hexemonía económica. No caso de Rusia é vender o discurso de un enemigo que calquera día nos pode entrar por aí pola porta. A OTAN xoga nese sentido con dous discursos distintos. Non pode neste momento decir que China quere impoñernos o comunismo. Por qué? Porque non existiu ningún bloque pro-chino e porque vese que o interés de China é un interés basicamente económico.
É dicir, China ten definido que o seu obxectivo é conseguir a hexemonía no aspecto económico, pero ten definido tamén que o seu obxectivo non é exportar o seu modelo político. Podemos estar de acordo, podemos estar en desacordo, podemos estar máis en desacordo ou menos en desacordo coa política china, pero o que sí é certo é que o funcionamento de China é un funcionamento totalmente distinto ao que tivo o Occidente capitalista sempre nas súas relacións imperialistas, nas súas relacións coloniais ou hoxe en día neocoloniais. Entón, despois podemos discutir o que está facendo China en Angola ou noutros países, pero o que sí é certo é que o seu obxectivo non é impoñer o seu modelo político. Hai tres elementos que son básicos ou que foron básicos xa na cimeira de Lisboa e que son básicos desde o meu punto de vista no conflito que está habendo neste momento en Ucraína. Conflito que está habendo neste momento en Ucraína, no cal o pobo ucraíno pois está sendo víctima de movementos no taboeiro xeopolítico. E está sendo víctima con unha imaxe que vemos nós que é a da agresión rusa. Pero o pobo ucraíno, ou case a metade do pobo ucraíno, estaba xa nunha situación de agresión da OTAN desde o ano 2014, cando se produce unha desas famosas revolucións de cores, a Revolución Laranxa, o Maidán que se produciu no seu momento en Ucraína. É dicir, hai tres elementos que son os que definen neste momento a actuación da OTAN. Ese é os recursos que temos neste momento no planeta. Temos o medio morado, que son os hidrocarburos, o azul, que é a auga, o que é así rosáceo, que son os minerais, e o verde, que é a biodiversidade. Se vos fixades, en Europa non hai nada, e donde están a inmensa maioría das reservas son en países que neste momento teñen conflito ou en Rusia. Algúns conflito armado, outros conflito político. É dicir, no momento en que se dá todo o cambio nos procesos políticos de América Latina e que perden os gobernos progresistas en América Latina, non era por unha cuestión de corrupción, que seguro que había nalgúns dos gobernos progresistas de América Latina, senón que os Estados Unidos se dan conta de que non poden permitir o que estaba acontecendo que defendía Hugo Chávez, da unidade latinoamericana. Os entramos noutra etapa, que eu creo que é positiva para todo o planeta, pero que tamén sabemos que a historia ten avances e ten retrocesos. Por que a guerra en Ucraína neste momento? A guerra en Ucraína neste momento, basicamente, por isto. Ucraína é o pase de todos os gasoductos de Rusia cara a Europa. E tamén é o pase do gasoduto que está en construcción cara a Turquía. Turquía é membro da OTAN e Turquía non lle está aplicando sancións a Rusia. É curioso. Ucraína é o que se chama un estado tapón en xeopolítica, como foi, por exemplo, na Guerra Fría, Austria. Austria non é membro da OTAN, que nos pode chamar a atención que Austria non sea membro da OTAN, porque no seu momento, na etapa da Guerra Fría, se tomou a decisión por parte dos dous bloques de que necesitaban un estado tapón que nos sirva pois para negociacións, para distender. É un papel que, por exemplo, ocupou nos anos 70 e principios dos anos 80 o Líbano. É dicir, o Líbano tiña esa importancia económica, ademais da súa historia dos fenicios, porque cumplía un papel no conflito árabe-israelí. Henry Kissinger xa defendía no ano 2013 e no ano 2014 de que se a OTAN seguía coa súa inxerencia de seguir
tratando de cercar a Rusia, iba a haber dúas opcións. Ou que Rusia decidira pasarse totalmente ao lado norteamericano e non establecer un capitalismo con soberanía, ou que houbera unha guerra. Na cimeira de hai 12 anos da que vos falei en Lisboa, o convidado especial foi o presidente ruso, Medvedev, naquel momento. Naquel momento había, por parte de algúns estados da OTAN e da Unión Europea, basicamente Alemania, interés en estreitar as relacións con Rusia. 2 anos despois desa cimeira, celébranse eleccións en Rusia e volve a ganar Putin, que xa estivera de presidente de Rusia previamente. No primeiro mandato de Putin de presidente de Rusia, solicitou a entrada na OTAN. Pero non só Putin, a Unión Soviética solicitou a entrada na OTAN. Yeltsin solicitou a entrada na OTAN. E lles contestaron todas as veces que non. A partir do ano 2012, 2014, empeza toda esta política que estamos vendo neste momento a súa dimensión máis exagerada de tirar cara adiante co cerco cara a Rusia. Por qué? Porque Putin queira resucitar a Unión Soviética? Non, Putin é un capitalista que non se diferencia moito de quen goberna o capitalismo no Estado español ou de quen goberna o capitalismo en calquer estado de Europa Occidental. Pero hai unha diferencia. Putin chega á conclusión, ou o que o mundo alrededor de Putin, chega á conclusión de que a única opción viable para Rusia é facer fincapé na súa soberanía. Que seguir o camiño globalizador leva a destrucción de Rusia, como aconteceu en toda a época de Yeltsin. Quiso enfrentarse radicalmente aos principios defendidos polos Estados Unidos. É que soberanía frente ao imperialismo, é dicir, o que leva os Estados Unidos durante toda a historia. E entón, a partir dese momento, entra todo o camiño para a situación na que estamos neste momento. 4 anos despois desa cimeira, iníciase o proceso de desestabilización en Ucraína, iníciase a guerra do Donbass, a guerra en Rusia non empezou o día 24 de febrero, tedes por aí en medios de comunicación moi cercanos, como por exemplo en Sermos Galicia, colectivos que hai bastantes anos nos que xa se está falando desa guerra, pero nese momento non había interés ningún por eso. Que objetivo ten esa guerra? Tronzar por unha banda o que é o comercio ruso co parte de Europa, pero ao mesmo tempo facer cada vez máis dependente enerxéticamente a Europa dos Estados Unidos. Na parte de arriba tedes unha liña de puntos e outra liña continua. Esa liña de puntos e esa liña continua son 2 gasoductos, o Nord Stream 1 e o Nord Stream 2, que foi un acordo que creou Alemania con Rusia para intentar garantir que se forneza de gas a Alemania por parte de Rusia sin ter o perigo de que a desestabilización de Ucraína impedira que chegara ese gas a Alemania. O Nord Stream 1 leva anos funcionando. O Nord Stream 2 estaba en proceso de remate, xubilase Angela Merkel e por parte do goberno socialdemócrata alemán empezan a poner todos os problemas hasta que se celebra unha roda de prensa na que están Biden e o actual chanceler alemán, no que lle pregunta un xornalista ao actual chanceler alemán se o Nord Stream 2 vai funcionar e Biden contesta non. Un acordo entre dous estados soberanos para garantir un comercio, neste caso de gas. A resposta dun xornalista, o primeiro ministro de Alemania non contesta e quen contesta que iso non vai ir adiante é o presidente dos Estados Unidos. A culpa de non
sabes, Ucrania sería pasan cosas frutos de Rusia a Europa. Y aquí tenemos Turquía. Aquí tenemos un gasoducto que está avanzado y tenemos outro gasoducto que está neste momento en formación para levar tamén o gas ruso cara a Turquía e cara a Oriente. É un dos elementos que fai que Turquía non estea en este momento apoiando, por exemplo, as sancións. As sancións. Aí tedes en Amelo os estados que están sancionando neste momento a Rusia. O resto non teñen sancións a Rusia. E non estamos falando de Cuba ou de Venezuela, estamos falando da India, estamos falando de Brasil, bastante de los Estados Unidos, estamos falando de Turquía, estamos falando de gran parte dos estados que neste momento teñen unha dependencia política dos Estados Unidos, pero que teñen unha visión do que é a relación internacional e do que é o seu futuro comercial moitísimo máis inteligente ou moito menos vendida que o capitalismo que goberna a Unión Europea. E aquí temos o tema polo que se están organizando colectas, etcétera, desde o día 24 de febreiro. O famoso tema dos refugiados, que eu lle chamo a hipocresía dos refugiados. Desde 11 de setembro, según datos das Nacións Unidas, hai 35 millóns de refugiados no planeta, sin contar todos os refugiados. Según datos das Nacións Unidas, neste momento hai 4 millóns de refugiados algo que están en a diferencia é que os refugiados, as refugiadas ucraínas, se nos venden e o resto das refugiadas veremos cando a moda mediática da guerra de Ucraína pois baixe, cal vai ser a situación en Polonia con 3 millóns de refugiados, se van a olvidar todos os propaganda. Hai unha segunda parte das intervencións que estamos dando da plataforma neste momento que tanto nos gusta a OTAN e porque temos que enfrentarnos a ela. Nos entendemos que unha das razóns por as que temos que enfrentarnos a ela no caso galego é porque nós neste momento podemos ser objetivo de hacer a OTAN de Roma utilizado por la OTAN hasta a debilidade de Pontevedra ou determinadas bases de que participan en todo o que a guerra que está desenvolvendo a OTAN de alta intensidade, de baixa intensidade, etc. Pero despois hai outro elemento que é o de investimento de no 1996 o referéndum foi tres condiciones. A primeira condición era que o Estado español non formaría parte da estrutura militar da OTAN. A estrutura militar da OTAN desde o nacemento da organización en 1949 sempre estivo dirixida por un militar norteamericano. Pasaron por ali 30 e tantos e sempre tivo que ser un militar norteamericano. Non hai posibilidade de que ningún outro militar que non sexa norteamericano sexa xefe da estrutura militar da OTAN. Si, da política estivo Javier Solana, de secretario xeral da OTAN. A primeira condición, non formar parte da estrutura militar da OTAN. En 1997, José María Aznar
introduciu ao Estado español na estrutura militar da OTAN. Segunda condición, que non circularan armas nucleares por augas de xurisdicción do Estado español, polo aire, etc. Hoxe está comprobado, demostrado e recoñecido por algúns militares en estudos que son facilmente accesibles no Instituto Español de Estudos Estratégicos, que é un organismo dependente do Ministerio de Defensa, de que sí ten habido armas nucleares no Estado español. E a terceira, que ia haber unha reducción das bases militares. É certo que en cantidade houve unha reducción das bases militares, pero en calidade, se se pode falar de calidade en bases militares, aumentaron en dous sentidos. Neste momento, a base militar na que está ubicada o, creo que, reximento responsable dos Estados Unidos para África, o Africón, é na base de Morón, no Estado español. E a maioría das bombas que van para a Siria saen do Estado español. É dicir, co cal hai un incumprimento. E despois hai un último elemento, que é o de que a inxerencia da OTAN vai totalmente na línea oposta á defensa das soberanías dos povos e á defensa da paz. É dicir, aquelas persoas que defendemos a soberanía do noso povo, eu entendo que non temos xa nin que pensar que ten que ser unha oposición desde o principio á OTAN. Despois, en canto aos gastos militares, pois hai como nestes temas moitas veces discrepancia ao respecto do gasto militar que hai no Estado español e do que nos custa a nosa OTAN. Según o goberno español, o orzamento de defensa do ano 2021 foron 9.400 millóns de euros. Según a OTAN, o orzamento militar do Estado español no 2021 foron 12.000 millóns de euros. É dicir, dos orzamentos do Estado, o goberno español dá un dato e a OTAN dá outro. Pero é que algunhas organizacións antimilitaristas e algúns observatorios de estudos sobre a paz din que nos orzamentos do Estado español para a defensa hai un truco, que é que todas as actividades militares no exterior non se lle ascriben ao Ministerio de Defensa, e que outros gastos relacionados con traballadores do Ministerio de Defensa, militares, etc., non se contabilizan no Ministerio de Defensa. O Instituto Catalán pola Paz fala de que o orzamento real militar no Estado español é de 23.000 millóns de euros. É dicir, máis do doble do que aparece nas contas oficiais. Por qué? Porque cando a Brilat vai ao Congo ou vai a Lituania ou Letonia, onde está neste momento, ese gasto non se lle ascribe ao Ministerio de Defensa, se lle ascribe ao Ministerio de Asuntos Exteriores. Con todos eses gastos, teñamos en conta que hai unha promesa de Pedro Sánchez en entrevista na televisión e que moi probablemente vaya a refrendar con Biden, se non a refrendou na conversa telefónica que tiveron onte e que tanto nos anunciou, pero moi probablemente a vai refrendar dentro duns días na Cimeira de Madrid, de aumentar o orzamento ao 2% do Produto Interior Bruto. De onde vai sair todo iso nunha situación como na que estamos neste momento, na que nin siquiera nos recuperamos da famosa crise do 2008 e estamos entrando noutra crise na que cada día temos un empeoramento das nosas condicións de vida e que todo o argumento é que ese empeoramento está relacionado coa guerra de Ucrania. O fin de semana pasado, o tema do aumento de precios eran as froitas e fundamentalmente as sandías. De cervería, desde medios de comunicación. A ver, o de Ucraína co xirasol é certo, pero Ucraína non produce sandías, non produce matáns.
decidimos, como vimos nese mapa mundi, participar e os primeiros, o goberno español o primeiro, en todas as sancións. Neste momento, cal é o segundo estado do planeta, non, o terceiro, que máis petróleo está mercando a Rusia? Os Estados Unidos. Por línea interposta. A India, despois de China, é neste momento o estado que máis petróleo lle está mercando a Rusia. E despois o está vendendo aos Estados Unidos. Nós acabamos, como Estado, de romper unhas relacións históricas co Sáhara e con Arxelia, entregándonos aos brazos abertos dos Estados Unidos cara ao fornecemento do gas cara ao Estado español. Un gas que, vindo en barcos, e non vos vou falar aquí da cuestión do gas en Ferrol, que vindo en barcos ten un 40% máis de prezo que o gas que estábamos recibindo nós dos dous gaseoductos que viñan de Arxelia. Por que iso? E xa remato, porque me estou alongando. Desde o meu punto de vista, iso é porque os Estados Unidos teñen neste momento unha necesidade fundamental. A necesidade fundamental é o eixo do debate mundial está movéndose cada vez máis cara ao Oriente. É dicir, o centro do debate neste momento non é Europa, senón que é Oriente. Pero necesitan ter a Europa cada vez máis agarrada, tanto política como económicamente. Políticamente xa está moi agarrada no momento en que aqueles dous estados que, sendo capitalistas, e non vou defender eu a política de Angela Merkel ou a política francesa, pero si teñen unha visión ao respecto das relacións internacionais moito máis inteligente que o Estado español, pois políticamente xa están máis agarrados e económicamente pois se está facendo con toda esta guerra dos hidrocarburos. Por qué? Porque o objetivo é tratar de trabar a China e para tratar de trabar a China teñen que agarrar a Europa e teñen que manter todo o tempo que se poida a guerra en Ucraína. Por qué? Porque o proxecto estratégico da economía china neste momento é o que se chama a Ruta da Seda. A Ruta da Seda recorda as rutas comerciais moderna, sae de Beijing, ten 3 ramais, 2 por terra e 1 por mar, e remataría en Madrid. Os últimos proxectos, comentábame ainda outro día un compañeiro que é analista de política china, Xulio Ríos, os últimos cálculos que fan ao respecto, ou que facían ao respecto do remate dese proxecto comercial de China, era que o tiveran rematado no ano 2030, no ano 2040. Os dous ramais por terra pasan por Rusia. Por os fixades. Isto é Beijing, pasamos a Afganistán, pasamos por Rusia, entramos por Alemania e chegaríamos hasta Madrid. E despois hai outro ramal, que é un ramal por mar, que ten 2 enclaves estratégicos. Un é Grecia e o outro é Irán. Irán, sabemos que é un estado teocrático que de cando en vez, pois, non lo volven a colocar de moda os Estados Unidos. Irán é un estado estratégico para a ruta da seda china, o cal, si nun ano así empezamos a ver de novo movementos revolucionarios, entre aspas, en Irán, moi probablemente non sea o pobo iraní tratando de rematar co réxime teocrático, sino que moi probablemente sexa
unha operación moi semellante á que se fixo no ano 2014 en Ucraína. E no caso de Grecia, neste momento, a OTAN e a Unión Europea teñen un problema propio do mesmo capitalismo. E o decía nunha entrevista en Televisión Española hai 20 días o propio secretario xeral da OTAN. Todo o mundo lembramos cando a Troika que se obrigou ao Estado grego a vender moitísimas das propiedades públicas, como se fixo aquí tamén noutras etapas. China mercou a maioría dos portos de mercadorías do Pireo, porque é estratégico para a ruta da seda por mar. Entón, mentras se manteña esta situación de guerra, non vai haber un avance por parte de China nesa competencia que ten cos Estados Unidos a ver quen ten a hexemonía. Entón, ese é o argumento fundamental para que esteamos enchendo de armas Ucraína. Están morrendo os ucraínos para facerlle o negocio aos Estados Unidos, que xa é a realidade. E unha guerra que moi probablemente ainda vai durar un ano ou algo máis dun ano. Dentro de todo iso, nos entendemos desde a plataforma que son razóns suficientes para que condenemos esta cimeira que se vai celebrar en Madrid, pero non só para que nos movamos frente á cimeira que se vai celebrar en Madrid, senón para que sigamos falando, sigamos sementando política antimilitarista e política de defensa da soberanía. Porque é certo, como decía Laxi ao principio, que o que máis vemos da OTAN é a cuestión militar, pero realmente o que hai detrás de todo iso é o enfrentamento e non permitir que haxa ningún Estado soberano. E hai contradicións en todo isto, é certo. Rusia está impedindo que Ucraína exerza a súa soberanía, pero teñamos en conta que Ucraína xa estaba intervida pola OTAN desde o ano 2014 e desde o ano 2015. E, en principio, isto era o que tiñamos, e agora, nos actos que estamos celebrando polo longo do país, tamén hai unha segunda parte que, polo menos a min, me parece bastante máis interesante o mellor que o que podo traer eu ou que podemos traer algunha das outras persoas que están indo a outras das actividades.